O futuro da empresa Tennessee Proboté e dos seus traballadores pende dun fío. A compañía atópase en concurso de acredores e os máis de 100 postos de traballo corren perigo. As organizacións sindicais levan tempo movéndose para atopar unha solución e, segundo indican, todo pasa porque os propietarios acepten a oferta do empresario galego Alfonso Caneiro. O comité de empresa reuniuse co conselleiro de Economía e Facenda para trasladarlle a súa preocupación. Agora, a Xunta convoca a todas as partes implicadas a unha reunión para desbloquear a situación. Que a Xunta de Galicia hoxe se reuneu co comité de empresa e nos trasladan que van a traballar conxuntamente co empresario, co comité de empresa e tamén coa propia empresa Scandia, actualmente propietaria de Tennessee Probot, para, primeiro, intentar desbloquear a situación de negociación que ahora mismo, tal como nos informa Alfonso Caneiro, está totalmente bloqueada e paralizada porque os rumanos non responden os propietarios de Scandia non responden á oferta e á proposta que se traslada. O propio empresario galego reuniuse onte no Grove cos membros da Corporación Municipal e cos traballadores para explicar a súa oferta. Simplemente o reflotamento da compañía Tennessee, das súas plantas do Grove e a de Mos, con mantemento do tecido industrial dos traballadores, non? Esa é un pouco a proposta. Nosotros temos a posibilidade de darlle á empresa a materia prima que necesita e en eso estamos aquí. O empresario comprométese a manter os postos de traballo, xa que asegura son o maior activo da empresa. Pero bueno, tiene un activo que son los 100 y pico trabajadores que hay aquí, que si tú vas a montar una conservera ahora de cero, pues encontrar mano de obra cualificada que tenga experiencia es complicado también. Y bueno, y estamos aquí pues para echar una mano y porque los sindicatos nos han convencido de que hay que invertir en el tejido empresarial de Galicia y hay que evitar que se pierdan los empleos. O industrial vigués tamén quere obter a compañía para complementar a integración vertical da súa empresa, xa que o empresario posúe tanto frota propia como canles de venta. Y nosotros lo que buscábamos era una empresa que nos pudiese dar la integración vertical. Nosotros teníamos el producto y lo que queríamos era tener el proceso de transformación para luego colocarlo, porque además tenemos canales para colocar el producto, o sea, la conserva, en este caso, en otros continentes, ¿no? Toda a Corporación Municipal mostrou o seu apoio ao empresario vigués. Pola súa parte, Alfonso Caneiro e o seu abogado Juan Adrio advertiron que o tempo corre na contra da súa oferta, xa que canto máis tempo pase, en peor estado estará a empresa e será máis difícil reflotar a situación.